O Pazo de Lourizán en Pontevedra xa é un ben de interese cultural. A Xunta aprobou a declaración polo seu valor arquitectónico, histórico e paisaxístico, segundo anunciou hoxe o presidente galego. Que tal, saúdos? Alfonso Rueda aproveitou para recordar que a Xunta está a investir máis de 17 millóns de euros na restauración do Pazo de Lourizán. Vémolo dentro duns minutos, despois dos titulares. A Garda Civil desmantela un punto de venda de droga en Noia no marco da denominada Operación Obremar. A investigación saldouse coa detención dunha persoa e o comiso de 90 gramos de distintas sustancias. Tamén 2 pistolas de aire comprimido e preto de 5.000 euros en moeda fraccionada. Sanxenxo ultima o reacondicionamento do miradoiro da Peixeira e o acceso ao campo de San Roque en Portonovo. Trátase dun proxecto que permitiu crear máis espazo para os peóns ao tempo que se recupera o borde costeiro. Unha actuación que rolda o 1 millón de euros, do que a Deputación achega o 80% e o Concello 20%. O Executivo da Pobra levará este martes a pleno a súa proposta de orzamentos que ascende a 10.800.000 euros. Esta cifra supón un incremento de máis de 1,5 millón de euros con respecto ás contas do ano pasado. Algunhas das concellerías que contarán este ano cun orzamento maior son as de Patrimonio, Benestar Animal ou Obras. Éxito da 11ª edición das xornadas do escumoso Rías Baixas de Cambados, as coñecidas como SPOP. Eran as primeiras que se celebraban nesta nova data, a fin de semana antes da Semana Santa, pero dende a organización xa adiantan que o cambio foi todo un acerto. Calculan que polo Pazo Torrado pasaron o dobre de visitantes que en edicións anteriores, cando se celebraba na época previa ao Nadal. Por iso aseguran que esta nova data chegou para quedar. Estamos xa metidos de cheo na Semana Santa. Na nosa contorna, un dos puntos que vive estas datas con máis devoción é Paradela, no concello de Meis. Neste pasado domingo de Ramos, Xesús fixo a súa entrada en Xerusalén cunha fiel representación na que estiveron implicados dúcias de veciños. Asuntos que imos ver de contado aquí nas novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A Garda Civil desmantelou un punto de venda de drogas en Noia no marco da denominada Operación Obremar. A investigación saldouse coa detención dunha persoa e o comiso de 90 gramos de distintas sustancias. Tamén 2 pistolas de aire comprimido e preto de 5.000 euros en moeda fraccionada. A operación denominada Obremac iniciábase a primeiros do verán tras as sospeitas de existencia dun punto de venda de droga nunha vivenda de Noia. Tras as correspondentes investigacións realizadas pola Garda Civil, solicitouse autorización ao xulgado de Noia para realizar un rexistro no inmoble, onde atoparon 50 gramos de cocaína e outros 40 de haxís. Os axentes localizaron tamén 2 pistolas de aire comprimido, 5 teléfonos móviles e preto de 5.000 euros en moeda fraccionada, así como tamén diversos útiles empregados habitualmente para o manexo e distribución de droga. A operación rematou coa detención do propietario da vivenda, acusado dun presunto delito contra a saúde pública na modalidade de tráfico de drogas, que xa pasou a disposición xudicial no xulgado de instrucción número 1 de Noia, que é quen instruiu o caso. Dende a Garda Civil quixeron agradecer tamén a colaboración cidadá neste caso, que aportou información clave para o desenvolvemento desta operación. Unha investigación da Policía Local de Vilanova permite identificar a 3 persoas que organizaban carreiras ilegais no polígono de Baión. Os axentes fixeron un seguimento a través de drones e polas cámaras de seguridade instaladas nas naves da zona. Ao mesmo tempo, estiveron rastrexando redes sociais dos presuntos autores destas carreiras. Estes conductores compartían nos seus perfis algúns dos seus vídeos con perigosas manobras, presumindo destas carreiras ou das súas acrobacias ao volante, unhas prácticas que xa viñan denunciando na zona dende hai tempo porque se viñan repetindo dende hai anos e causaban molestias durante as madrugadas aos veciños desta contorna. Os presuntos autores destes feitos enfróntanse a unha posible multa de 500 euros e a retirada de ata 6 puntos do carné por condución temeraria. Lembra a Policía Local de Vilanova que queimar roda
ou facer arrancadas bruscas xa se considera unha infracción sancionable. O Pazo de Lourizán en Pontevedra xa é un ben de interese cultural. A Xunta aprobou a declaración polo seu valor arquitectónico, histórico e paisaxístico, segundo anunciaba hoxe o presidente galego. Este paso dase despois dos informes favorables emitidos pola Real Academia Galega de Belas Artes de Nosa Señora do Rosario, a Escola Técnica Superior de Arquitectura da Universidade da Coruña e o Consello da Cultura Galega. Antes, a Consellería de Cultura iniciara este procedemento en maio de 2023 para poñer en valor o conxunto, declarado como exemplo de arquitectura civil de estilo ecléctico. A protección abrangue o edificio principal e as instalacións auxiliares como as fontes, o muiño, o invernadoiro, os estanques e a arborada. Ademais de subliñar o valor arquitectónico e artístico do Pazo de Lourizán como exemplo do estilo ecléctico influído polo Segundo Imperio francés, o decreto destaca o seu valor etnolóxico, histórico e científico. Tamén a súa relación con Montero Ríos, personalidade política da transición ao século XX. Alfonso Rueda recordou hoxe que a Xunta está a investir máis de 17 millóns de euros na restauración do Pazo. E Sanxenxo ultima o reacondicionamento do miradoiro da Peixeira e o acceso ao campo de San Roque en Portonovo. Trátase dun proxecto que permitiu crear máis espazo para os peóns ao tempo que se recupera o borde costeiro. Unha actuación que rolda 1 millón de euros, do que a Deputación achega 80 e o Concello 20. Esta fin de semana visitaron a zona o presidente provincial e o alcalde. Visita de Luís López e Telmo Martín a obra de renaturalización do miradoiro da Peixeira e a mellora da accesibilidade ao campo de San Roque en Portonovo. Uns traballos que roldan 1 millón de euros, financiado o 80% pola Deputación de Pontevedra e o 20% restante polo Concello. O alcalde destacou a transformación do espazo, convencido de que se converterá nun punto de encontro para veciños e visitantes. Esta obra significa de que aquí había un espacio que prácticamente moi degradado, e viñas aquí, porque se vivías aquí, ou raras veces para subir ao campo San Roque, porque esta zona é maravillosa. A zona do Mallador de Peixeira sempre foi bonita, pero ahora con esta recuperación, con esta renaturalización que se fai deste espacio, pois vese claramente, o sea, sobran as palabras de que se está recuperando un espacio que vai a ser non solamente para as persoas que viven aquí, senón eu creo que vai a ser un punto de encontro. Eso é o importante. A reforma tradúcese na ampliación dun espazo de prioridade peonil que se suma ao mirador e que inclúe a vía que separa a subida ata o campo de San Roque. Os coches poderán circular, pero a unha velocidade reducida. Tamén se mellorou esa subida ao campo de San Roque, suavizando a rampla e serpenteando o seu percorrido. No borde costeiro optouse pola renaturalización, recuperando o estado do litoral previo ao miradoiro. O presidente provincial destaca a relevancia do proxecto. Quero felicitalo por ter a valentía para levar a cabo un proxecto transformador donde o prioritario pasan a ser os peóns e cunha clara vocación de poñer os espazos naturais en valor, algo que xa leva facendo desde toda a súa etapa de alcalde ao fronte do Concello de Sanxenxo. O alcalde aproveitou tamén esta visita para reivindicar o carácter mariñeiro tradicional da vila de Portonovo. Destacou algúns dos proxectos xa executados para manter esa esencia ao tempo que avanzou os seguintes obxectivos. Estamos gestionando coa Xunta de Galicia o espacio que vai ser o porto de Portonovo, onde ten que haber un gran aparcamento, que faltan plaza de aparcamento en Portonovo. Estamos estudiando o aparcamento da zona da Perla, porque os veciños de aquí demandan aparcamento, pero é verdade que no seu momento, isto, se te fijas, presidente, Portonovo, que o conoces ben, é como unha pequena montaña aquí, é que, bueno, que cando se foi construído, pois hoxe non se deixaron moitos espacios. Por lo tanto, os poucos espacios que ten Portonovo estamos intentando recuperalos e así seguiremos. Durante a visita, un grupo de veciños da zona amosaron o seu rexeitamento a este proxecto, queixanse da supresión de varias prazas de estacionamento e das molestias que lle supón, din, poder acceder agora ás súas vivendas. Lamentan que a súa opinión non se tivese en conta dende o inicio da reforma. Imos agora ata a Pobra. O goberno local levará este martes a pleno a súa proposta de orzamentos que ascende a 10,8 millóns de euros. Esta cifra supón un incremento de máis dun 1,5 millón de euros con respecto ás contas do ano pasado.
Os 4 grupos que conforman o Goberno local da Pobra presentaron os orzamentos para este ano que serán debatidos na sesión plenaria de mañá. A cifra global ascende a 10.800.000 euros, o que supón un incremento de máis do 18%. No capítulo de investimentos destacan as partidas procedentes de outras administracións como a actualización de transferencias do Estado ou os plans de obras provinciais. O orzamento municipal vai a ser de 10.860.000 euros. Isto supón un incremento de máis de 1,5 millón, en concreto 1.696.000 euros. Eu o que quero é agradecer á Diputación a súa aportación, sobre todo no tema do POS, porque supón 1,5 millón máis entre o que se dedica a gasto corrente e o poso adicional do ano pasado. Ademais de subir os ingresos, algunhas partidas de gasto tamén experimentan un gran incremento. O gasto maior que se incrementa é o de Sogama. O de Sogama pasa de 265.000 euros a 461.000, é dicir, prácticamente é o doble respecto do que se viña pagando neste concello. Urbaser tamén ten unha pequena subida pola actualización do IPC, pero, bueno, nós despois tamén como goberno apostamos por o aumento de partidas de mantemento, é dicir, o que son desbroces e limpezas de diferentes camiños e vías municipais pasa de 70.000 a 128.000. Entre as concellerías que contarán este ano cun orzamento maior destacan as de Patrimonio, Benestar Animal ou Obras. Hai un aumento na Concellería de Obras e tamén é verdad que se vai a poder por fin ver executar obras este ano, que quizás hasta ahora tuvemos esa dificultade por o tema das licitacións, non do orzamento, pero sí das licitacións, e é unha concellería que este ano sí que nos vai a permitir pois ver pois todos os postos que falaban e todo o que se dedica á inversión, non? Destaca tamén o compromiso cos servizos sociais, asumindo a xestión directa do SAF e o importante pulo en materia de promoción económica a través do coworking. Nós somos un concello que xa ben dicen de 9.000 habitantes, pero que podemos fachendar de que temos moitísimos programas a nivel social, programas que vamos a manter e que incluso vamos a incrementar. Nos levamos xantar todos os días de maneira diaria a xente que así o precisa, veciños e veciñas do noso concello. Temos unha compra mensual para familias vulnerables de alimentación, 3 vivendas de emerxencia social, psicólogo nos colexios. A nivel transversal, os representantes municipais destacaron tamén futuros investimentos que competen a varias concellerías, como o Plan Estratégico para o Deseño da Fachada Marítima, pro que convocarán un concurso de ideas en colaboración coa Fundación RIA. E o presidente do PP provincial na Coruña, Diego Calvo, mantivo unha reunión de traballo cos alcaldes e voceiros da comarca do Barbanza para comezar a deseñar a estrategia de cara aos vindeiros comicios municipais. María, que faltan aínda 2 anos para esa cita electoral prevista para o 2027, Calvo destacou a necesidade de seguir a traballar para manter as alcaldías en concellos como Portodosón, Lousame, Noia e agora tamén en Outes, onde goberna o Partido Popular. Referiuse tamén aos municipios onde o PP non é forza de goberno, instando as agrupacións a non baixar os brazos coa aspiración de volver a formar parte dos executivos en todo o Barbanza, unha comarca que sempre foi históricamente referencia para o PP. Bueno, logo da publicidade imos falar das entradas dese concerto de Jennifer López en Pontevedra o vindeiro 8 de xullo, porque van oscilar entre os 79 euros, que está bastante ben, ata os 1.700. Vémoslo de contado. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Concello de Pontevedra volve defender o cambio na sinalética da contorna da Praza de Abastos da cidade, na Rúa Serra e arredores. Hoxe a concelleira de Seguridade Cidadá insistiu en que a modificación debeuse unha petición dos veciños da zona para evitar os ruidos que se estaban a producir nas noites da fin de semana, cando había xente que continuaba a festa a altas horas da noite nos coches aparcados nesta área. Eva Vilaverde defendeu que a norma está clara e desbotou que os sinais instalados actualmente poidan levar os condutores a confundirse. Entón, a sinalética é a que é, podes aparcar en servizos polo día e está prohibido aparcar polas noites e en fin de semana. Creo que a sinalética e a norma é moito máis clara así e responde mellor ás necesidades tanto dos veciños como dos comerciantes da zona e do mercado.
É que a sinalética é así, tamén noutras zonas da cidade hai sinaléticas moi semellantes con lendas diferentes, dependendo do sitio. Claro, hai que ler os sinais, claro. Experiencia máis que positiva da delegación pontevedresa en Costa Rica. Os edís César Mosquera e Eva Vilaverde estiveron a semana pasada no país latinoamericano para recoller o novo galardón concedido ao modelo de cidade. O premio La Ciudad es la Gente, Memorial Eusebio Leal Splenger, no marco do Congreso Internacional de Paisaxe Urbana. Dende o goberno local agardan que abra as portas á participación de Pontevedra noutros foros iberoamericanos. Fomos, creo que xa está comunicado, fomos máis aplaudidos, máis reconocidos, e dai abriránse, que vamos a ver hasta que punto se concretan, pois certas posibilidades, que vamos a ver se podemos cumplilas, de visitas pois a Sao Paulo, a Río de Xaneiro, a México, non? Que vamos a ver, pero que en principio quedaron esas portas abertas. Pois iso que era o primer premio que nos daban en Latinoamérica, e que agardemos que sexa pois, bueno, un pasiño máis en a presencia ou proxección internacional e tal. E a Deputación da Coruña vai apoiar con 1,5 millón de euros o traballo das distintas entidades sociais da provincia a través dos seus programas de subvencións. Entre outras cuestións, as axudas irán destinadas a sufragar o funcionamento dos diferentes centros ou a financiar servizos e programas que desenvolven estas entidades. A concesión destas liñas de subvencións destinadas a apoiar as entidades sociais en ánimo de lucro da provincia da Coruña no mantemento dos seus centros e para o desenvolvemento dos seus servizos e programas vén de publicarse no Boletín Oficial da provincia. Son en total unhas 76 axudas por un importe total de 1,5 millón de euros. Entre as entidades beneficiarias destacan varias asociacións que traballan na nosa área, como é o caso de Amicos, Ámbar, Misela ou Acreva. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, destacou a importancia destas axudas para apoiar o funcionamento deste tipo de entidades sociais, que, segundo el, contribúen a mellorar a vida de miles de persoas especialmente vulnerables e tamén das súas familias. E saiban tamén que o Museo das Minas de San Fins reabre as súas portas esta Semana Santa. A recente incorporación dunha técnica municipal que asumirá as visitas guiadas permitiu a reapertura deste espazo museístico no seu horario habitual, de mércores a venres en horario de mañá e sábados e domingos a xornada completa. Os luns e martes as instalacións van permanecer pechadas. Sen embargo, esta semana festiva o centro terá un horario especial, abrindo tamén o xoves e o venres santo pola tarde. A visita é libre a pagas para grupos de máis de 10 persoas que precisan de inscripción previa. A entrada xeral ao complexo de un custo de 2 euros, reducido a metade para grupos de escolares e empadroados en Lousame. Os menores de 5 anos e maiores de 65 entran gratis. A visita inclúe un percorrido polo centro de interpretación, así como polos distintos inmobles do poboado mineiro. Éxito da 11ª edición das Xornadas do Escumoso Rías Baixas de Cambados, as coñecidas como SPOP. Eran as primeiras que se celebraban nesta nova data, na primeira fin de semana da Semana Santa, pero dende a organización xa adiantan que o cambio foi un acerto. Calculan que polo Pazo Torrado pasaron o dobre de visitantes que en edicións anteriores cando se celebraba as portas do Nadal. Por iso aseguran que esta nova data chegou para quedar. A 11ª edición das Xornadas dos Escumosos Rías Baixas de Cambados deixou bo sabor de boca entre os seus organizadores. A cita celebrouse esta fin de semana estreando a data con éxito. O primeiro que temos que dicir é que estamos contentos, satisfeitos do resultado do cambio da data. Era unha decisión arriscada nun primeiro momento. Estas son as 11ª xornadas as que se celebraron esta pasada fin de semana e o resultado é satisfactorio. É dicir, as ventas, a asistencia de público, de visitantes,
pois hai que ver as cifras polo miúdo, pero estamos falando tranquilamente do doble de asistentes que na última edición. Tanto é así que xa avisan, a data chegou para quedarse. O Spop mudará a época do Nadal pola fin de semana previa á Semana Santa, contribuindo tamén á desestacionalización dun produto que cada vez gusta máis. 14 adegas, vendemos en torno a máis de 1.200 copas, había unha zona gastro con Llallo da Porta que estuvo funcionando moi ben, exactamente que cada vez máis turistas, máis visitantes coñezan este produto e que é un produto que se consume durante todo o ano, non é necesario asocialo única e exclusivamente á época de Nadal, senón se pode maridar con todo tipo de produtos e durante toda a época do ano. O seguinte paso é mellorar a promoción do evento. A intención é dalo a coñecer xa non só ao público dos arredores de Cambados, senón tamén atraer os visitantes que se atopan en Galicia nesta fin de semana previa á Semana Santa. O que temos que ser capaces é de chegar ese fin de semana, que en Galicia, na comunidade autónoma, pois non hai ningún gran evento, pois chegar a todos esos visitantes que están na comunidade autónoma, viviendas turísticas, hotéis, operadores turísticos. É un traballo pois arduo, un traballo que leva o seu tempo, pero que hai que chegar a todos esos visitantes para que ese fin de semana pois se pasen por Cambados a degustar un espumoso. Dende o Concello explican que nestes días manterán un encontro coas adegas participantes para coñecer a súa valoración e plantexar posibles cambios de cara a futuras edicións. Seguimos en Cambados. O comercio local da vila pon en marcha a súa campaña do Día da Nai. O colectivo de comerciantes Zona Centro, en colaboración co Concello, pon en xogo 1.000 euros en vales de compra. En total vanse sortear 40 vales de 25 euros cada un. Para conseguilos, por cada compra que fagamos nos establecementos adheridos a Zona Centro, vanos facer entrega dun rasca. Ademais, na entidade van a organizar tamén un sorteo dunha estancia en Cantabria de 2 noites para unha familia. Unha proposta que inclúe un hotel de 4 estrelas con entradas ao Parque de Cabárceno. Dende Zona Centro agardan con esta campaña repetir o éxito dado Día do Pai. Estamos falando que estamos poñendo en circulación 30.000 rascas que se van a repartir sobre unha media de 200 rascas entre os nosos asociados. Estamos falando de 40 vales de 25 euros, non? Estamos falando de un montante de 1.000 euros que se van a gastar no comercio asociados. É unha iniciativa nova para nós, esperemos que sea como os do 3x2 ou como calquera iniciativa que sempre funciona. Eu creo que é unha iniciativa atractiva para impulsar o consumo precisamente no comercio local nestas 2 últimas semanas de abril, previas á celebración do Día da Nai, do 4 de maio, e por parte do Concello, pois, unha vez máis, darnos parabéns a Zona Centro por involucrarse e facer todo o posible para seguir apoiando ao comercio de proximidade e ao comercio local de Cambados. Máis cousas, a Concellería de Cultura de Noia pon a venda as entradas para unha nova edición do Estival Fest. A cita será o vindeiro 17 de maio e o cartel do festival compóñeno 2 bandas con moito tirón na comarca, como é o caso de Heredeiros da Cruz e Monolius Dop. As instalacións do Instituto Campo de San Alberto acollerán o vindeiro 17 de maio, coincidindo coa celebración do Día das Letras Galegas, a 3ª edición do Estival Fest, organizado pola Concellería de Cultura. No festival actuarán 2 grupos con gran tirón na comarca, como é o caso de Heredeiros da Cruz e Monolius Dop. A nosa 3ª edición xa do Estival Fest, que o vamos a facer o 17 de maio, e vamos a contar con Heredeiros da Cruz, que, bueno, pois despois de un parón que tuveron que ter por un problema físico do cantante, pois vamos a ter aquí a xente do Monolius Dop, que tamén sacan disco novo, que son moita xente de Noia. A compra de entradas para acudir a este festival xa pode realizarse a través de ataquilla.es. Unhas entradas que entendemos que se van a agotar porque sempre genera un pouco Heredeiros e moita atracción e moita expectación a hora de tocar, non? Teñen, creo que un club de fans todo por onde son eles, de Ribeira, Boiro, Puebla, Muros, Vimianzo, toda esta zona, que vai ser moi importante.
Entre 79 e 1.700 euros terán que pagar as persoas que queiran asistir ao concerto que Jennifer López vai ofrecer en Pontevedra o vindeiro 8 de xullo. Hoxe abriuse unha prevenda exclusiva de localidades para toda a xira reservada a clientes do Banco Santander. As entradas variarán de prezo en función da súa proximidade ao escenario. As máis afastadas serán tamén as máis baratas, de 79 euros, con tía a que hai que sumar os gastos de xestión. Na zona intermedia o prezo será de 119, mentres que na área máis próxima ao escenario haberá dúas modalidades. Este espazo dividirase en dúas categorías VIP, unha cun custo de 220 euros e outra na zona lateral que acaba 195. As entradas máis caras son as que ofrecerán a posibilidade de coñecer a artista, un meet and greet que suporá un desembolso de 1.700 euros. A prevenda estará habilitada 48 horas. A partir do mércores abrirase ao público xeral. Estamos xa metidos de cheo na Semana Santa. Na nosa contorna, un dos puntos que vive estas datas con máis devoción é Paradela, no concello de Meis. Neste pasado domingo de Ramos, Xesús fixo a súa entrada en Xerusalén cunha fiel representación na que estiveron implicados dúcias de veciños. O tempo acompañou e dúcias de palmas e polas de olivos arrouparon esta primeira escenificación ao vivo da Semana Santa desta parroquia. Un evento declarado de interese turístico galego e que terá a súa continuidade a partir de Xoves Santo. Ese día a noite terá lugar a representación da última cea de Xesús, seguida da procesión. O Venres Santo terá lugar a escena das derradeiras horas de Xesús. O sábado haberá misa de resurrección e o domingo terá lugar a última das representacións, a resurrección de Cristo, seguida dunha misa e de procesión. Co domingo de Pascua en Paradela, no concello de Meis, marchamos. Graciñas por estaren aí. No te quedes lejos, fuerza mía, hombre, sobre todo nombre. Por eso invertí el rostro como pedernal. Se contempla la lectura de la pasión desatada por lo y traerlo. Y gloria en las alturas. ¿Qué significa? Cuando los ángeles se encuentran con los pastores, van a decir gloria a Dios.